Club San Fernando Lucos Caixa Rural foi fundado no ano 1984. Naquela época chamábase Lucos Banco Simeón, depois foi patrocinado por Castro Parga. No ano 1989, hasta a actualidade, está patrocinado ininterrumpidamente pola Caixa Rural Galega. O nome de San Fernando recolleuse en base a que nos anos 60 houve un antigo club en Lugo, o San Fernando, na época do prestixioso entrenador Gregorio Pérez Rivera. En todo este tempo, do club saliron grandes atletas. Eu, sin querer esquecerme de outros, quero me recordar de Tito Margaride, que estuvo a punto de ser olímpico en Barcelona, e das atletas femininas, das grandes atletas femininas, Alessandra Aguilar e María Abel, ambas as dúas olímpicas, que comenzaron os seus primeiros anos, partiron do noso club, do Lucos. Na actualidade, temos un plantel, sobre todo, de atletas femininas importantes, varias campeonas de España, como Alicia Merino e Paula Ferreiros. O Lucos Caixa Rural, a verdad que ten participado ten moitas medallas conseguidas polos seus atletas en campeonatos galegos, de cross, tanto de cross, pista, como aire libre. En épocas pasadas, tamén conseguiron incluso chegar, na época de Tito Margaride, tuveron grandes logros en campeonatos de España de cross. Nesta última temporada, o éxito quizás máis importante foi o equipo femenino absoluto que por primeira vez na historia do Lucos ascendeu á primeira división femenina, despois da competición celebrada o pasado mes de xuño en Burgos. A nivel de equipos, a verdade é que nos últimos anos é onde máis traballamos, sobre todo ca base, temos conseguido campeonatos gallegos por equipos en pista, tanto en categoría cadete como en categoría junior. Ben, en canto a instalacións, a verdade que non nos queixamos. Os atletas temos aquí estas pistas Gregorio Pérez Rivera, onde se realizan a maior parte dos adestramentos. Tamén temos un paraxe natural incomparable, que é o Parque do Miño e o Parque do Rato, onde os nosos fondistas realizan os seus adestramentos de fondo e as series. Nestas pistas Gregorio Pérez Rivera hai un gimnasio, un gimnasio de musculación, etc. E estamos a piques de inaugurarse aquí un módulo cuberto. O club temos, digamos, como dúas divisións, hasta a categoría escolar, hasta a categoría infantil. Temos desde os 6 hasta os 13 anos, temos a escola. A escola conta actualmente con uns 80 pequenos na maioría de todos os colexios de Lugo, que veñen adestran 2 días a semana e son a base que nutre o noso club. Despois, a nivel federado, temos, a partir da categoría cadete dos 14 anos, temos, esta temporada pasada, tuvemos uns 120 atletas. Ola, moi boas, eu son Rubén, son o director das escolas do Lucos. Como podedes ver, é unha escola bastante multidisciplinaria. Isto, foi unha idea que empezou na temporada 2004-2005, vendo que realmente o noso clube, se ben tiña bastantes atletas, a partir das categorías junior para arriba, non tiñamos prácticamente base, non? Agora mesmo contamos con en torno a uns 60-70 nenos que participan do que é a propia escola. E a maiores, movémonos con colexios, que son colexios que traballan con nós, e podemos falar de que temos un grupo en torno a 200 nenos que participan directamente cos monitores do propio clube. Nós, aparte de entrenar durante 3 días a semana, o que facemos é participar de todos os tipos de competicións, tanto escolares como federadas, que hai para estas categorías, sexa campo a través, sexa pista coberta, sexa pista aire libre. A nosa idea é basicamente orientalos en todo o que o atletismo en xeral. Non nos centramos en ningún tipo de proba. Queremos que cheguen a categoría cadete sabendo facer dende saltos ata lanzamientos ata velocidade a fondo. Para aí, a tratar de orientalos cara a un determinado adestrador que leve esa proba.
O Club San Fernando de Lucos ten concedido un núcleo de tecnificación da Federación Galega de Atletismo, un NITA. Neste grupo están integrados 5 adestradores do noso club, Adolfo Vila, Pablo Gandoi, Rubén Arrojo, Érica Rivas e Eustorgio Martín, que conforman máis ou menos a base deste núcleo. Realizas unha captación de talentos a través da escola de atletismo que temos no club, así como temos moitos convenios firmados con colexios de Lugo, Caso Maristas, Fingoi, Anesa, María Auxiliadora e outros colexios. Temos, sobre todo, o gran adestrador dos fondistas, que é Mariano Castiñeira. Mariano leva toda a vida, estuvo sempre vinculado ao Lucus e sigue como adestrador e tamén ficha como atleta. Entonces ten un grupo de fondo do que, ademais de atletas do club, está adestrando a outros atletas importantes de Lugo, como son Carlos Villamor ou Nicolás Sarrojo. Tamén, bueno, esquecime falar tamén de Germán Alonso, que é o adestrador da nosa saltadora de altura Paula Ferreiros, e outra serie de monitores que nos axudan na escola de atletismo. Igualmente, non quero esquecer tamén o adestrador de marcha Pedro Abeledo, que ven de Narón, ven os venres e coordina un pouco os adestramentos dos nosos marchadores. Bueno, soy Mariano Castiñeira, entrenador de fondo, llevo vinculado al club desde su nacimiento hace aproximadamente 25 o 30 años y normalmente llevo a la gente entrena a fondo. Normalmente proceden de los colegios, a los 14-15 años pasan ya o de la propia escuela, en los últimos años que funciona la escuela, y los recibimos nosotros y desde ahí tratamos de que consigan ser atletas ya en categoría senior con nosotros. Muchos de ellos, una vez obtenido unos éxitos deportivos determinados, a veces pues vienen clubes de fuera y debido al nivel atlético que llevan, pues se van a otros clubes, aunque siguen vinculados conmigo como entrenador y siempre que vuelven a Lugo suelen volver al club de origen o club de nacimiento. Hola, me chamo Adolfo Vila, son adestrador do San Fernando Lucus Caixa Rural Galega e, bueno, o meu grupo de adestramento son xente de velocidade, de vallas e, bueno, no meu grupo a xente que está comigo é xente que está desde xuvenís, juniors e absolutos. Atletas destacados dentro do meu grupo pois empezan a destacar un poquinho a nivel nacional, pois Alicia Merino en probas combinadas, Pablo Modia en probas combinadas e salto en longitude, Nazaré Sinde en velocidade e, bueno, esperemos que con este tempo que temos aquí en Lugo, que é todo de frío e auga, pois agora este módulo cuberto que nos están facendo e están rematando pois nos poida axudar bastante no que a miña especialidade comprende, que é a velocidade, non? E saltos. Para esta temporada que estamos empezando, decir que o obxectivo primordial, en principio, é consolidar o equipo femenino na Liga de Primeira División Femenina. Vai ser un obxectivo difícil, sabemos que competimos con outros clubs que xa non son amateurs, sino que son semiprofesionales. A principal axuda económica que temos, sobre todo, é o noso patrocinador. Eu quero destacar aquí a labor de apoio e de patrocinio ao club que ten a Caixa Rural Galega. Alá polo ano 1989 firmou un compromiso de patrocinio ao noso club e leva nada menos que a friolera de 22 anos apoiando económicamente o noso club. Isto se dá en poucos lugares. Evidentemente, desde aquí, nosotros estamos eternamente agradecidos. A parte, evidentemente, solicitamos as axudas públicas
subvencións que na convocatoria que fan tanto o Concello de Lugo como a Deputación de Lugo como a Xunta de Galicia.